días, estoy gozando moito da miña familia. Cada día dedicamos un tempo a estudar e a repasar as materias da escola, a lectura e a ver películas e os nosos debuxos favoritos. Tamén escoitamos música, facemos exercicio e axudamos nas tarefas do fogar. E, por suposto, xogamos a unha chea de cousas. Eu quedo na casa.